Doa, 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 era costureira, doa, traballaba na leira, doa, doa, e doa, doa, e doa, doa, era poeta, doa, doa, cuidaba da besta, doa, doa, e doa, doa, a tía Mari se quedaba na casa, cuidaba de todos, iba ás patacas, doa, doa, e doa, doa, e doa, doa. Morrer por dar a vida é injusto. Pero ata hai ben pouco, morrer por dar a luz era moi frecuente para as mulleres no noso país. Como aínda hoxe é frecuente en tantos países deste mundo desequilibrado. A atención a esta primeira necesidade vital foi a principal tarefa daqueles médicos, moitas veces heroicos, que serviron nas aldeas e parroquias de Galicia non hai tanto tempo. De feito, os vellos médicos seguen presentes na nosa memoria colectiva. Se había unha persona, un vello moi malo, dicían, bueno, esperar hasta mañán se morre, se non se lle vai polo médico. Se mañán non está morto, pois vai a ver. Normalmente o médico cando iba é que era un parto difícil, un parto distóxico, que había que usar as ferramentas. En quen podes dedicarte con maior cariño que aquel señor que se entrega a súa saúde? Eu tuve 5 fillos e nunca tuve un médico ao meu lado. Ningún hospital, todos na casa. Unha muller daba luz na casa como un animal igual. Eu para min que xa os tiña arriba dunha silla. Como aos gatos non queda máis remedio. Por 2 veces dei a luz sola. Que hoxe salen no periódico, salen, é un milagro que dean. Eu por 2 veces estaba sola cando dei a luz. Cando xa estaba salindo, cantaba unha pota de agua nunha palancana que agora temos de alopar. Unha palancana lavábalos. Estaba a parir e sempre había ais e berros, non? Porque entonces marchábamos todos da casa. E cando íbamos outra vez xa estaba o meniño nacido. Eu anduve buscando por un fillo cando dei na luz e atopei-no debaixo da cama. O fillo caiu de min e rompiu a tripe e fui para debaixo da cama, calado. Logo, onde vai este filho? Logo resulta que miro a rodillo e estaba dormindo debaixo da cama. Aí había comadronas, pero comadronas particulares, con título, por supuesto. Alguna a lo mejor non lo tenía. Non eran comadronas, eran da aldea mulleres que tuveran 8 fillos elas e iban por onde aquela por experiencia, pero que non estudiaran nada, non había nada de comadronas, nin de nada. Miñache un médico e un médico polos partos cobraban moitísimo. Pois eu en 25 anos, os primeiros 25 anos, tuve en parto todos os días da Nocheboa. Senón que fora unha cousa moi imposible, pois non, que tuveras aí 3 días e que non foras capaz de dar a luz, entón depois ibas polo médico. Chegas a un parto e ven unha mauxa afora, xa armamos, porque ou vai a partir un rayo ao rapaz ou a nai. Normalmente o médico cando iba é que era un parto difícil, un parto distóxico, que había que usar as ferramentas que entonces terminaba normalmente mal a parturienta e era raro que o neno se salvara. Vindo da Coruña un aborto de 3 meses. Jalá quedaría polo camiño os coches. Cando un estaba embarazado xa tiña un medo porque non sabes. Son pior os abortos cos fillos, porque salen enteiros. E moitas mulleres morrían de parto. Daquela mulleres morrían moitas, Eu tuve moitos houve de morrer, pero non morri. Pero eu xa mañan iba para o percebe. A despois viña e estaba así hinchada. Nunca me morreu unha muller de parto. Seguramente que a San Ramón me botaba un amado. Pero asistín a 2 mulleres que morreron de parto. E unha dou a luz, e a comadrona gustaba ya o jardente. E ao que naceu a criatura, veña ao jardente, pero cando se coidaron a nai estaba morta, tomou unha hemorragia. Parir xa pareu,
Pero, cando botaron as vacas ao pasto, que cando o sol baixa xa un pouco, viron que iban todas con sangue, ou sea, que atravesou a sangre o colchón, atravesou o piso e puxo as vacas. Entón subiron, está blanquiña, está moi mal. A xente é espabilada, inventa e axúdase e busca solucións, claro. Toda a sangre que teñas traima para facer unha transfusión. Colle o coche máis rápido. Tengo un Volkswagen daquela que eran modernos. Dixo, non te preocupes, tal. Colguei na casa e volvo para lá. Volvo e durou 2 ou 3 minutos. Morreuse. Chegando a casa, chegaba a sangue. Entrando eu na miña casa, aparece Sarandeses con 4 botellas de sangre. Doa, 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 eres costureira, doa, traballaba na leira, doa, doa, e doa, doa. Nós tínhamos un médico para todas as cousas. Atopábaste como na película de Marras, atopábaste solo ante o peligro. Estábaste solo. E o médico non daba atendido. E chamaban o médico, iba o médico velo á casa e dicía, bueno, traerlle un reconstituyante. Todo era a base de xarabes e cosas. Non había inyección, eu non as recordaba naquele entonces. É que habían de mirar, xa non había un raio X, non había nada. Un remedio, mandabanche poñer agua quente ou paños quentes ou tal, e na máis. Porque medicinas había poucas. Yo recuerdo recetar como tónico para las enfermedades el vino Sansón. Y claro, pues no te digo nada, la gente iba a por el vino Sansón y había colas y había que recetar la receta de vino de Sansón. E o home se cuadra ou a muller pois necesitaba outras cousas e morría. Si se morre un señor porque ti ignorabas aquelo que debías saber, eso é terrible. En realidad non había médicos. Non, comparado con hoy non eran médicos. O médico non era tal médico. O mellor era un practicón desos. Un home que sabía poñer unha inyección, que sabía poñer unha vacuna, que sabía 4 cousiñas. E iso para nós era casi un deus. Las enfermedades obligaba al médico a hacer una cantidad de visitas a domicilio brutales. Non había unha ambulancia. O transporte facíalo a cabalo ou a pé. O médico tiña un cabalo ou 2 bos e a calquera hora, desde logo, cumplían a rajatabla. Un día iba por uns pueblos, outro día viña por outro. E aí ibas a avisar, mire que eu teño este neno enfermo, isto, aquelo e tal. Bueno, pois mira, mañá non, pasado vou por ali e tal. E íbalos chamar a hora e non che viñan hasta a noite. E xa podías morrer. A non ser que fora unha cousa grave, iba, pero se non, dice, entonces aproveitaba, e salía un día e visitaba 5, 6 ou 7 enfermos. Para sacar un enfermo había zonas que había que sacarlos 12 kilómetros ao lombo. Entonces, se se esperaba, se había unha persona, un vello moi malo, dicían, bueno, esperar hasta mañán se morre, se non se lle vai polo médico. Se mañán non está morto, pois vai a ver se lle dá algo, pero se vai morrer, pero que se iba a gastar os cartos no médico máis na medicina. Collías unha escaleira do palleiro, botei así unha tabla, unhas mantas, e así encima traías. Eu teño chegado á casa coa Frida aquí encima da Colomia, de tamén facer de mangueiro. Doa, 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 eres costureira, doa, traballaba na leira, doa, doa. A min non me iba o facer unha cousa cando se podía facer a 50 ou 60 kilómetros, mellor que o facía eu. Para unha enfermedade, para irse a Santiago, tienes que estar daqui a pouco morrer, Peleáronse 2 vacas, meteuse a separalas e perforaron o vientre. Perforaron de tal maneira, abrirona, así, que eu cando cheguei,
tiña o intestino ao aire, que é unha cousa terrible, porque fai que se choque o enfermo. E ben, pois non me quedou máis remedio que coller unhas habas, sujetala para que meterlle dentro o intestino, e logo coller o porta a unha agulla con fío gordo e atarllo para transportala a Santiago. Non existía a seguridade social tampouco, ni nada. Despois tiñas que ir aos médicos de pago, que médicos de pago habíos. E os ricos tiñan no arrendado, pero os pobres non lle pagábamos a renta, e se ibas tiñas que pagarlle o viaxe máis as medicinas. E despois, se tiñas eres mariñeiro e tiñas a mellor un peixe ou tal, levas-o para que te mirara mellor ainda con cuartos e todo. Nós non fomos persoas, nós fomos unos esclavos. Aquellos médicos locales, que algunos eran verdaderamente muy paternales, que incluso no cobraban a veces, ayudaban mucho a los enfermos. Como llevar a decir ao tío que estás vivindo con él, que se funde a electricidade a la mala e venche ás 4 da mañá a arreglar o conto, o outro que se ven, se o tellao rompeu unhas tellas, se ven retellar fora de hora e todo. Como llevar a negar despois non ir ti a verlo? Yo le digo muchas veces que una palabra de cariño sana al enfermo más que a lo mejor la inyección que le pones, ¿no? Os doentes non son máis que fillos nosos. En quen podes dedicarte con maior cariño que aquel señor que se entrega a súa saúde? Era un médico de familia, pero integrado en la familia, máis que de familia, integrado completamente. Eu, se volvera a nacer, volvería a facer medicina rural.